Tal, señoras e señores, prendemos as luces das cociñas da Televisión de Galicia, cociña en directo aquí no A Voltas co Prato. Xa sabedes que a receita é cousa vosa, que poñedes os da casa, que nos estades vendo todos os días aí de luns a venres. Os cociñeiros son cousa nosa, que pasen, por favor, Xulio e Merche. Un aplauso para eles, que temos público. Ole! Moi ben, moi ben. Que tal, como estamos? Moi bien. Como estamos? Moi ben. Que gusto dan os venres cando temos... Porque é venres, é porque temos xente aquí no plató, Claro, pues sí, a verdad que sí, ¿eh? Ai, Estamos onte mal. gañaches, Merche? Onte sí. Como te sintes? Ben, Realizada? realizada. Realizada. E ti, Realizada. como te sintes? Costa abaixo sen freos? Normal. Sí? Como siempre. Sí. Sí, home, sí. Bueno, que queredes cociñar hoxe? Que vos apetece? O que nos manden. Queredes algo doce, así algo de sobremesa para ofrecer ao público que temos hoxe aquí? Sempre, Sí. sempre. Pois Sí, imos claro. ver que é o que nos trae Víctor de Carballo. Ola, son Víctor de Carballo e vou vos explicar como fago eu o tiramisú. Utilizo bizcocho de soletilla e mollo con unha mezcla de café negro e con un viño dulce, tipo viño Sanso ou Málaga Virgen. Despois, separo as claras das xemas dos ovos e bato as claras a punto de neve. Bato tamén as xemas e despois mezclo todo eso con queixo mascarpone. Esa mezcla boto por riba do bizcocho de soletilla e despois xa solamente facer as capas que cada un queira. Acabo espolvoreando un chocolate tipo Valor a disfrutalo. Espero que me sorprendades. Home, claro que o imos disfrutar e por suposto que te van sorprender. Ou non, Xulio? Sí. Ah, Sí, home, que queres que te diga? Que non? meh, Sí. Foi un pouco como... No, sí, sí, sí. Eu vou Vale. facer un tiramisú galego. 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 Se un tiramisú galego. Tres cousas. Requeixo, bica e licor café. Carai. Que máis se pode pedir? Requeixo, bica e licor café. Eu Vale, pediríame un aplauso. Un aplauso para ele, que vai facer... É que quere que lle aplaudan, quere que lle aplaudan, nós aplaudímoslle. E ti que vas facer, queridísima canguesa? Eu vou facer un tiramisú fácil e divertente. Eso é italiano. Claro. Non? Con mascarpone, con un tiramisú. Un toque de pistacho, que me olvidaba. Ah, con toque de pistacho. Sí, pistachiño. Crema de pistacho e pistachos moi ricos. Que vai quedar... Que ben, bueno, pois, por suposto tamén, aínda que faja italiano, merece un aplauso tamén, Merche do Modazo. Pois, veña, con quen empeza? Contigo? Por veña. Vou batindo. Temos Dalle. por aquí 4 xemas que imos bater Vale, con aquí hai- 100 gramos de azúcar. O baño de María. Aquí só están as xemas. 4 xemas e as claras andan por aí, mira. Vale, perfecto. Xemas e azúcar para enterrar a un morto, non? Un 12 con 100 gramos de azúcar non é moito. Bueno, home, Son máis ou menos 4 culleradas de azúcar. Ainda son, E vamos facelo co baño de María. Esta auga de baixo está quentiña para ir cociñando pouco a pouco, sen que chegue a ferver as xemas. Vale. Ai, perdón, sen que chegue a ferver a auga, que... A auga, nin as xemas ao mellor ferven tamén, así, pop, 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 No, pop. non deberían. Ten que facerse pouquiño a pouco. E por que o non fas así? remexemos. Para cociñar as xemas, porque é un doce no que vai bastante ovo, hai que ter cuidado con el. E as xemas así, isto chamase xaballón. Como? Como dixetes? Xulio, explícalle. Como dixo? Saballón. Xaballón. Saballón é outro postre italiano, máis. Outro máis. Sí, que son yemas, azúcar e un licor. Estásme xa cruzando receitas, xa me estás cruzando receitas. Pero que vais facer? Merche, estás un pouco perdida, No, é así, os Sí, tiramisús... Estás Polo un pouco menos perdida. eu os fago así, cociñando as xemas... Non digo nada, pero é un que aquí poquiño de Xulio azúcar. hoxe trae un tiramisú 100% galego, 100% do país. A ver, que 100%. leva? Mira, bica, licor café, Vale. ovos e requeixo. Aquí estou facendo un caramelo. É que cheira a caramelo que bota pa atrás, Botei isto, un poquinho de azúcar e licor café. E vou no estirar, vou no deixar enfriar e vou no moer. Para que Caramelo. teña un toque crispy, crujiente. Caramelo con azúcar e licor café. Eso é. Que inventado. Un caramelo de licor café. Espero que eche un pouquiño, Sí, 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 chúpalo. sí, sí. A golpe de benres, E ten que estar hasta que caramelice. Teño Vale. o fogo máximo, como ves, Vale. hasta que vaya caramelizando. Ahora, que vai atorrando. ahora estou rompendo a bica. E a bica de onde é? A bica De Tribes, de Castro Caldelas, a ver, de onde é? de Tribes, claro. Vale. Sí, a min dixeronme que é de Tribes. Tribes ben, pero é que tamén teño amigos en Castro Caldelas. Bueno, pois o próximo día que manden unha. Vale, pois Lucía Rodríguez, compañera de Televisión de Galicia, manda unha bica de Castro Caldelas, porque senón temos que O utilizar caso é sustituir Aí está. o bizcocho que utilizan os italianos. por algo de... Téndonos a bica, pois metémoslle a bica. E vou a dermigar
porque vai ser máis cómodo despois para o emplatado, e vou a mezclar despois con ese caramelo triturado, moído, para que teña así un toque cruxientiño. Moi ben, moi ben, moi ben. Que maravilla. Ves? Que maravilla. Así que faga un poquinho que se mele unha terriña. Isto xa empeza a caramelizar, como ves. Por certo, a xente que está na casa xa sabe que pode chamar, Temos o teléfono do programa, podedes chamar, comentar as receitas, os tiramisús, o que queirades, o caramelo de licor café, nunca o vistes, pois mira, está de lo vendo en directo na televisión de Galicia, ás 6 da tarde, cociñando aquí. E, por certo, imos repartir cartiños, 50 euros primeiro e 50 despois. Cartos que veñen moi ben, Hombre. Que está subindo peixe, sube, Acábanse as visas, hai que empezar. Claro, sí. Calquer día venche a tarxeta de crédito ao principio do mes, paz. E non contabas. E non contabas, verdad? Claro. Eso é así. Bueno, pois mira, agora, mentre se termina de caramelizar, eu vou ir montando tamén as xemas da seguinte maneira. Teño 4 xemas de ovo e vou nas blanquear, semimontar con un poquinho de azúcar glas, que é máis cómodo que se disolva na yema. Vale. Sin, que a diferencia con Merche que eu non utilizo un baño María, vai en frío. Vale, eso é azúcar moído, non? Isto é un azúcar moído, azúcar glas, que isto todas as casas hai azúcar. Pero é que ao mellor hai xente como mucha que está aí vendo o programa que di que é azúcar glas. Saber de sobra que é azúcar glas, é que sí. Azúcar moído. Cañete debe de pensar que é un parve. Non, mucho, por favor, non. Nunca sabe do Arzúa. Non, claro, é que o azúcar glas, disme azúcar glas. Azúcar glas é azúcar moído. Moído, perfecto. Bueno, cañotas. Se vai caramelizando. 4 xemas e azúcar moído. Eu utilizo uns 20 gramos de azúcar por yema, vale? Aquí hai 80 gramos. 80. Vale, pois... Vou ir botando pouco a pouco. Imos chamar a Víctor a ver que lle parece. Por favor, señoras e señores, recibimos cun fortísimo aplauso a Víctor de Carballo. Hola, que tal, hombre? Que tal? Moi Como ben, estás? moi ben. Ben, así que eres fan do tiramisú. Sou moi fan do tiramisú. Ui, xa vai haber nivel aquí, E cuidado. máis de Eva Iglesias tamén. Tamén? Pois xa marchou. O que pasa é que pasou non son a cousiña. Que? Resulta que o meu rapaz que veu comigo, Sí. quería lle pedir o autógrafo. Eu vim pasar ao vosso rexidor, pensei que... pois eu vou pedir al cigala, que acaba de pasar por aquí. Polo noso residuos. Esa sí que foi bo. Vamos ver o que fai Merchi. Vente, Víctor. A ver. Tiña blanqueadas as 4 xemas que xa se fixeron no baño de María co Vale. azucre. Boteille o mascarpone. Ah. Unha sobremesa moi galega, pero cun queixo mascarpone feito aquí en Galicia. Ah. Con leite de vacas galegas. 100% galego. Bueno. Así me gusta. Sí, Bueno, sí, xa sí. quere gañar puntos, sale tamén, E boteille agora unha pasta de pistachos. Estos simplemente son pistachos machucados. Machucado. Na trituradora. Ti utilizabas mascarpone, non? Na Sí. túa? Vale, perfecto. Vale, Pois hai mascarpone aquí en galego e en dalle. Galicia. Terás que dicir, sabes? En Lugo. Lugo. Claro, en Lugo. Mascarpone de Lugo. Remexo aquí os pistachos, a crema de pistacho. Ajá. Entón, despois vais a notar eses cachiños así por dentro e vai quedar moi ben. Que ben. Que maravilla. Gustan os pistachos? Vou dicir unha cousa. Ui, Dime. atención, por Ui, favor. no. Miramos aí, que vas dicir? Houve morrer unha noite. Por qué? Fun ao Lidl, enchín a bolsa, e empezas con eles, botei unha pasta ese día, e non sei se me vai gustar hoxe, porque eu cando como, nótaseme, nací un ano da hortensia, para que non me leve, e daquela, pois, vamos a ver. A ver. Eres que moi pasa. sincero, Sí. Eres moi sincero. Eu non me arriesgaría, Sí. No, No? encántanme. Non nos volvín a comer desde aquela. Vale, maravilloso. Pois vamos facer unha proba empírica aquí de si soportas os pistachos ou non. A ver. Eso é así, vamos botarlle un vistazo ao Moi ben. caramelo de Mira. Xulia e despois sentámonos ali. Mira, ves, A ver, xa está feito, estou estirando para que enfríe antes. este era o caramelo que tiñas Este aquí. caramelo de que Tixola, tiramos non? aquí. Ben. E unha vez que enfríe vai quedar crujientiño, quebradizo, entón o que queremos é eso, facer unha especie de pó para que esta bica que teño aquí desfeita quede crujiente. Caramelo de licor café. Non me digas que o licor café tamén che senta mal. No, Licor Ah, no. café, Claro, licor café sí, os pistachos... eso non che fai mal. No, ni Ves? Ningún. Vale. Bueno, pues Maravilloso. mira, vou poñer aquí para que vaya enfriando e vou ir montando as yemas co azúcar. Bueno, pues mira, mentre van traballando, vouche pedir que te sentes ali na zona do sufridor Moi con ben. mucha. Vémonos sobre. Vale, un aplauso Moi ben. para Víctor de Carballo, que está hoxe no A Voltas co Prato. Eu quería facer un poquinho de ruido. Xulio, espera un segundo. Que raro. Espera un segundo. Xulio, non fai falta que aplaudes cada vez que pido un aplauso. Pois non perdes de traballar. Vale. Entón, ti non pues, fai falta, ti traballa. É que, pois eso había que decirmo o primeiro día. Xa, vale, pois ahora xa o sabes,
Que estás montando ahora as... Mira, estou blanqueando as xemas co azúcar. Perfecto. Ves como xa cambiaron un pouco? Eran 4 xemas e 20 gramos de azúcar por xema. Moi ben. Dixo Merchi que quería facer un pouco de ruido. É raro, Verdad? Oh, Nunca pasou. que vicio teñen nese lado de facer ruido. Ai, Merchi, Que se che ocurre? Podo ou non podo? Que queres mesturar aí? Non vou facer moito ruido, pero quería montar estas 4 claras a punto de neve, para que ese saballón teña así unha textura, unha consistencia dunha crema riquísima para un tiramisú. Vas facer ruido? Pouco, mira. Pero non, pero espera. Antes vamos falar coa xente da casa. A ver quen está por aí. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, Enrique. Hola, boa tarde. Enrique, de onde eres? De Silleda. Bueno, non serás amigo de Xulio por casualidade. Pode ser. Vale. Saltou a noticia de novo no Voltas co Prato, Xulio comprando votos. A ver, quen crees que ten máis posibilidades de gañar hoxe? Xulio, o que non coñeces de nada, ou Merchi? Eu penso que os dous se están arriscando moito, Merche está facendo unha receta tradicional, Xulio arriscou facendo unha versión, penso que os dous o teñen difícil, Xulio non che quere moi ben, Sí que me quere ben. Enrique, eres moi fan do tiramisú, non? Enrique, estou te escoitando, Sí, xa. Xa. Eres fan do tiramisú, Enrique, sí? bótame a min, Sí que me gusta o tiramisú, sí. Queres levarte o programa, Xulio? Si queres levalo ti, non pasa Enrique, nada. bótame, Dime, callate. Bueno, Enrique, tens que vir un día por aquí, Total, Irei. Aproveitas o Irei, sin coche. problema. Vale. Irei. Un bico para ti, moitas grazas por chamar ao programa. Non hai de que, un abrazo. Veña, chao, un abrazo, un bico para a sorte xente aos de Silleda que nos está vendo. Merchi, vouche deixar darlle ao batedor. Pero, para non facer moito ruido, imos ver que opina Galicia, que che parece? Moi ben, moi boa idea. Ti bates e a xente na casa ve o que opina Galicia dos tiramisús. Galicia! Tiramisú... No sé lo que es. Sí, pero ahora mismo Es un dulce, ¿no? no me acuerdo. Ah, sí, no cocino y no lo he probado todavía. A mí no me gusta mucho, ¿y a ti? A mí regular también. Porque tiene mucho dulce, mucho azúcar. Tiramisú no, nada. No, es que yo soy intolerante a la lactosa y al gluten. Pero ahora lo hay saludables también, los tiramisú saludables. No lo tengo muy claro. Sí, sí sé hacerlo. El estilo italiano, ¿vale? No lo hago europeizado, o sea, en español. Explicaron, pero no nos fago. No lo he hecho casi nunca. Una vez creo que lo hice. Me gusta más comérmelo. Creo que huevo. Entonces cojo los huevos, los bato, solo lo que es la clara. Unos bizcochos mojados con café. Café. Cacao. Nata. Yo soy muy malo para los ingredientes, yo me los como, pero lo que es separarlo y saber lo que es, no. Tenemos primos italianos y entonces lo hacemos así. Que muller, como vai? Vai moi ben, mira. Listo. Hola, mira. Xa está. Xusto, Xa está. Aí está, mira. Encántanme os teus vídeos. No, os vídeos non... Hai que ser xusto, os vídeos non os fago eu, Que os fan os compañeros do equipo son maravillosos. A ver, recapitúleme, por favor. Que acabas de bater? As 4 claras, usémoslas, démoslle volumen, para que a cremiña teña un pouco tamén máis de volumen, e a crema que tenga as xemas, o azucre e os pistachos. Como? As xemas, o azucre e os pistachos. Vale. Pregunta, que froito seco utilizou Merchi no seu tiramisú? 50 euros en xogo. Poden comezar a chamar se queren gañar 50 euros, vale? Están vos. Que estás comendo? Un pistacho. Ah! E que vas facer agora? Mesturar as claras coas xemas. Vale. O sea, xa o vas facer algo uniforme. Sí, vou facer a crema que o que vamos a montar o Escoita, tiramisú. espera. Isto podese probar o que Sí, acabas sí, de... sí, proba. Isto sí. Déxame choupalo, va. Aí está. A ver. Ai, que tengo mascarpone. Ten que saber un poquinho de queixo, non? Está bo? Moi ben. Para ser italiana a receita está boa. Porque está feito con queixo galego. A cousa é facelo con queixo galego. Mini punto aquí para a rapaza, sí. Mini punto. Mini punto. Home, ti acaba de entrar onde Silleda a falar, non te queixes tanto. Pero non me botou. Deixe de rosmar, que eres un rosmón. Que non me botou. Eso me di a muller. Bueno. Entón, mesturamos todo. Sí, para facer unha masa uniforme. Esta será a masa.
coa que fagamos o tiramisú. Despois só están as soletillas e o café no que os mollaremos. Moi ben. Nada máis. Vale, pois, mentre lle das voltiñas, a ver que me fai, o que me conta Xulio. Vale. Hola, Xulio, que Hola. Queres un caramelo de licor café? Sí. Colle un poquinho dese. A ver, tamén eres máis cutra, outra dame unha culler inteira e ti, mire, pa aquí. Eu teño que che dar un sopapo. Que é isto? Que é isto? Pero hai un grande. Isto é un caramelo de licor café, non? Un caramelito de licor café, claro. O que tiñas Pasa que ahora traes a voz de Italia, a boca de Italia, igual No, non... ben, non te preocupes. O Mira, licor café... mentras probas, eu explícoche. Ves, montei as yemas hasta duplicar máis ou menos o tamaño. Non mordas, que ahora se vai romper. Azúcar glas, azúcar moído e xema de ovo. Agora vou ir botando pouquinho a pouco requeixo. Vale. E vou ir remexendo con cuidado para que non se me caian as yemas. O requeixo é de aquí, non? O requeixo é de aquí. Moi ben, moi ben. Requeixo galego. E isto todo mesturado así tamén non se pode probar ou non? Sí, non é que este, sí. Ah, va, pois ti mestura. Eu mesturo. Ti mestura, despois deixenme a mí xa... Vale. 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 Moi ben, moi ben. Sabes que estou pensando que xa que o probo eu tamén non podo probar, Víctor. Home, pois sí. Non? Pois sí. Teño un carameliño tamén. A ver, Víctor, ven aquí, anda. Ven aquí. Vamos probar un pouco o que está facendo esta xente, porque, de verdad, primeiro vouche dar un mini caramelo. Tes aquí. Coi un mini caramelo de... feito con licor café e azúcar. Vai chupando aí, saboreando. Notas Ourense, notas licor café. Sí? Sí? Estás levando aí pola zona dos viños de Ourense, ben, sí, non? Está bo, Está bo. Mini punto para Julio. Mini punto para Xulio, moi ben. E agora queremos probar a túa mestura maravillosa de requeixo. Pois mira, tedes aí cuchariñas. Ajá. Ainda non está rematada. Hoxe estou probón, Vamos a probar como a... Bueno, ti eres bastante enchedoio, Isto é tiramisú á galega, vale? Eso é. Ainda non está rematado, falta aí un poquinho de licor. Bueno. Oh! Como me gusta este home, Ti, acordaste que che dei un caramelo, non? Quita ya algo de acidez. Sí. No, claro, ten acidez, non? Claro, pero, un pouquiño. Pero para iso teño aquí o amigo licor café. A ver. Mini punto para ti. Pero se non probaches aínda. No. Sí que ten un punto de acidez aí. Non me dá miedo eso, Bueno. Vai pasar como outro día cos tomates, ao final remonta. Verdad, é verdad, como outro día. Queres probar o de... claro, xa que veu, veña, vamos, tire. Xa se guía el solo. Sí, bueno. Xa vai el solo. Moi ben. Pistachos. Mascarpone. As claras, as xemas. Está máis dulciño. Claro. E ti eres máis de 12, non? A la vista está. Que? Pero vamos a ver como está o final. A ver como vai. Porque hai que esperar. Vale. Hai que xuntar todo a ver como queda. Moi ben, agora sí que che digo que volvas á túa zona de sufridores, deixe por aí abaixo a culler. Moitas gracias, Víctor. Un aplauso para Víctor, que está hoxe no Voltas co Prato. A ver, Merchi, veña, contame, enchoupaches, non? Vin que andabas aí enchoupando. Sí, enchoupando en café aos biscoitos. Poñemos por aí, e agora temos a crema feita. Vale. E a poñemos por riba, sí. Claro, o tiramisú, que supoño que a maioría da xente que está na casa comeu o fixo ou probou o tiramisú da súa avó ou da súa tía ou da familia ou do pai ou de quen a fixera, é de capas. Claro. É cuestión de capas. Entón, primeiro poñemos unha capa por debaixo enchoupada de... No, en este caso de café. Vale. Poderíamos poñer soletillas, biscoitos de soletilla. Biscoitos de soletilla. Poderíamos poñerlle un... Usan moito, sabes, os italianos, o amaretto, o licor de améndoas. Non sabía. Pero o licor café tamén lle ten que quedar moi ben. Tamén. Se lle queda ben o café, como non lle vai quedar ben o café. E despois, por riba... Un pouquiño de cacao amargo, vamos a botar. Está por aí, mira, ese cacao. Por riba a túa crema, non? Perdona, sí. Digo, a crema que lle botaches, que leva mascarpone... Ovos. E pistachos. E agora o cacao. E botas un pouquiño de cacao. Sí. E creo que hai alguén que quere gañar 50 euros porque sabe o froito seco que leva a túa mistura máxica. Os pistachos? Non o sei. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Con quen falo? Con José Antonio. De onde? Da Coruña. Da Coruña. Boa terra, a Coruña. A ver, José Antonio da Coruña, a ti gustache o tiramisú? Sí que me gusta, sí. Sí, é un postre clásico. Ti vas a un local e dinche flan con nata, non sei que, tiramisú, sempre. Se é caseiro, mellor todavía. Ves?
Bueno, pois mira, por 50 euros, que froito seco utilizou Merchi no seu tiramisú? Pois os pistachos. Moi ben, 50 euros que van para a Coruña. Vale, Aí gracias. está. José Antonio, gustaríache vir ao programa un día? Gostaría, o que pasa que hai un problema. Normalmente estas horas traballo, o que pasa que estes días estou de vacacións. Vai, pero bueno. vaya ti, que casualidade, vacacións para ganar 50 euros, ves? Bueno, non pasa nada, pero busca un oco ou pídelle un día de asuntos propios ao xefe e ves a televisión. Asuntos propios. Vamos falando entonces. Veña, un bico, gracias, José Antonio, un bico para a Coruña. Chao, gracias. Bueno, vemos que Merchi está facendo outra capa, porque Merchi puxolle un pouco o cacao, non? Puxeche así o cacao, e ora outra capa dos enchoupados. En café? Rico, moi rico. Mentras vas poñendo outra capa, vamos xunto a Xulio. Perfecto. Vamos xunto a Xulio. Estás nervioso? Estás nervioso, Xulio? No. É que vexo que andas tirando cousas e tal, non sei. Non é o mesmo tirar que caer, No, Bueno. eu creo que tiraches. Mira, que chulo quedou o caramelo, vale? A verdade que sí. E ahora, Pasa que moíno, comprecho tempo, moíno, non, non. Xa, vale. E agora vou mesturar cabica. Moíchelo queres decir que Moíno. andiveches a paus con el. No, pasei o rodillo por riba. Andiveches a paus con el. Pasei o rodillo por riba, cañotas. Vale. Mira. E agora vou mesturar isto. A ver ese toque crocante. Mestúralo co de antes, non? Eso é. Coa bica. E botei un pouquiño na base. Amigo. Un pouquiño de licor café para mollar. Amigo. E un pouquiño de café. E agora... Ui. Que pasa, cañota? Moi ben. Vale. Ti vai botando. E agora repito a mesma operación. Vai estar espectacular, Eu penso que sí. Vai estar espectacular. Imos ver o resultado despois, porque, mentras tanto, voulle contar a Galicia 4 cousiñas sobre tiramisú. Porque ovos, café, azucre, queixo, mascarpone e cacao. Eses son os 5 ingredientes dun tiramisú clásico, pero, como sempre, da receita original hai tantas versións como lambóns no mundo, e somos 8.000 millóns. Dis que naceu en Italia nos anos 50 do século pasado a modo de aperitivo doce, un té tirazú, que lle din eles. Non sei se o pronunciei ben, seguro que mal, pero bueno. Pero tamén podemos buscarlle un nome en galego. Aceptamos suxestións, se alguén quere mandar nome para o tiramisú en galego, que o mande. O caso é que vos animedes a probalo, sexa con biscoitos tipos soletilla, bica ou biscoito como tal. Hai versións non aptas para nenos, con algo de licor, como está facendo Xulio, ou viño doce, e tamén moitas variantes con queixos doutras procedencias. Eu, como sempre, recomendo produto galego 100%. Festa como tal, parece que non temos, pero o tiramisú ten día propio. Apuntade na axenda, o 21 de marzo. Así que aproveitade ese día pois, para probar a cociñalo e facerlle unha merecida homenaxe que ben non merece o tiramisú e coñecédelo todos en todas as casas. Merchi, Cóntame. Xa está. Xa está, fixádevos, que maravilla, Fixádevos que bonito. Ai, como nos vamos poñer. Agora, o ideal sería que fixeras maxia desa da tele. Maxia da tele? Sí. Vale, pois espera, mira. Espera. Xulio, a ver, como está eso? Xa case está. Que maravilla. Ahora falta un pouquiño de cacao por riba. Que preciosidade. Queres que yo bote? Así ves como queda un terminado. A ver, bota así, pero un pouquiño na máis, Veña, pois mira, atende. Mira, ven pa aquí. Queres ver o resultado do tiramisú? Sí. A xente que está aquí no plató quere probar o tiramisú? Sí, pero a ver, que se escoite, sí ou non? Pois nada, en 2 minutiños de publicidade probamos o tiramisú no Voltas co Prato. Da tarde seguimos cociñado en directo na televisión de Galicia. Xulio, puideches aplaudir, Sí. Viches que bonito? Deixácheme, cara. Que ben, Bueno, hoxe estamos facendo 2 tiramisús, Para a xente que nos está vendo desde a casa, estamos facendo 2 tiramisús, este da maneira máis galega, por dicirlo así, unha receita máis galega, e Merchi está facendo unha receita tradicional italiana. Quero ver como rematas. Pois mira, estou botando a última capa, que sería o cacao. Hola. Que chulo. Queda así unha capiña uniforme. Vale. Recordamos un pouquinho que levaba este tiramisú, porque hai xente que se enganchou agora e dixo, mira que están cociñando no teu vega. Mira, requeixo,
bica e licor café, aparte dos ovos, pero galego, bueno, os ovos son galegos tamén. Pois está. Pero os ingredientes que caracterizan o tiramisú, mira, vamos decorar aquí isto un poquinho tamén. Que é iso? Que? Isto é o azúcar glass. Acordaste? Sí. Acordaste do azúcar glass? moído. Azúcar moído. Mira. É porque tires por... Pero que faz? É neve. Estou decorando, joder, cañotas, macho, que pouco. Quen decora na casa? Tirando Quen decora na azúcar aí casa? polo chan. Madrid. Isto son ideas de decoración para unha mesa festiva. Ajá. E como va sempre a mesa posta, non Pero te escoita, preocupar se lle disto. pasas a lingua está boísima esa tabla, Claro, por eso. Isto é de principio Esa a fin. tabla, cuidado, Mira, e además, sabes o que consigo con isto? Bueno, pois que aquí non me resbalen temos os vasos. os tiramisús de Xulio de Silleda que teñen un aspecto maravilloso, hai que dicir, ¿eh? Gracias, Sí. gracias, cañata. Podelos levar pa ali. Lindo de ti é moito. É moito, verdad? Vindo de min. Podelos levar pa ali. Vamos a ver que é o que fai Merchi, mentres tanto. A ver, Merchi. Arrefriou, que se chamase a túa maxia da tele, arrefriou. 2-3 horiñas É que temos un congelador aquí super bestia. Sí. A ver, como vai o tema? O tema vai que hai que sacar unha boa porción. Tes fame? Sí. Abondo. O tiramisú que leva o mascarpone. Está, aplauso para Merchi porque está... Mira, por detrás é que hoxe o realizador está moi activo, o rexidor. E Santi, o noso rexidor, estaba xa babeando. Estaba lle caído así a baba, o pobre. Santiago, tranquilidade, tranquilidade. O cigala, non? O cigala. Que ti tamén lle botas cacao, Merchi. Sí, pero unha metade vamos a botarlle cacao e a outra metade que temos así limpiña imos botarlle os pistachos. Vale, pois pregunta, que espolvorean os dous cociñeiros nos seus tiramisús? Que lle botan por riba Xulio e Merchi aos seus tiramisús? 50 euros en xogo, poden chamar xa se queren. Chamade. É que estás machucando aí. Sí, un pouquiño só, así. Que lle botaches ti? Cacao. E ti, Merchi? Pistachos No, e cacao. Merchi, tesme que seguir o mesmo xogo. camín. Cacao. Cacao, vale, claro. Cacao. Veña, vamos chamar a Víctor. Víctor, por favor, ven con nós que vas probar os tiramisús. Veña, temos... Hoxe temos dous exemplos de presentación espectaculares, e sinxelos. Para a xente que este na casa, fácil de facer. Non ten moita complicación. Bueno, querido Víctor, como estás? Ponte por aquí. Botarme yo cando. Deixa aquí o cacao que xa sei que queres facer. Enseñarlle o cacao á xente cando chame para gañar 50 euros gracias ao cacao. Así que, Víctor, por favor, proba primeiro o que queires. Vai probando. Non probes eses 4. Eu probo así como a Pepe Rodrigo de Masterchef, nada de... Hasta baixo. Hasta baixo, para coller todo aí. Hasta o fígado. Aí está. A ver se arreglamos a acidez. Vaya culler, Espera. Arreglou esa acidez. Empeorou. Espera, Víctor, que creo que temos unha chamada. Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Con quen falamos? Con Mercedes. Mercedes de Pontedeume. De Pontedeume. Moi ben, Mercedes. Pois mira, queres 50 euros, imagino. Si mo dan, sí. Bueno, se os acertas. Que lle botan por riba Xulia e Merchi aos seus tiramisús? Un Merchi cacao. E Xulio? Canela. Como? E Xulio? Cacao. Cacao? Que lle botan os dous cacao? Cacao. Vale, perfecto, valeume. Valeume, Mercedes. Vente un día ao programa e trae cacao. E como teño que facer? Pois nada, falas ahora se che toman os datos e dis quero ir ao programa, xa está. Vale? Veña, un bico. Igualmente, para todos. Adiós, chao. A ver, dalle, probáchelo. Hai que probalo, Xo tiñas que ter probado. Colle da parte que ten cacao, non de pistachos. Da igual. Prova das dúas, mire, pai, non ten problema en probar, Víctor, a verdad, veo aquí... viñeche a comer con gusto, Víctor. Víctor, estás disfrutando, Estás disfrutando. A ver, para. Importa, Nada de más mouse. Víctor, cal che gusta máis? Xa sei que che gustaron os dous, que comiche con ansia viva, pero... Cal che gusta máis dos dous? O de Xulio ou o de Merchi? Pois mira, son máis gallego que italiano. E voume quedar co de Silleda. O de Xulio! Saltou a noticia outra vez. Non contabas, Non contabas. Víctor, moitísimas grazas por vir ao programa, Pasáchelo ben? Moi ben. Disfrutáchelo? Sí, e vou medio cheu. Por eso.
Gustaron os tiramisús? Encantaron. Pois eso é importante. Rapaces, maravilla, Maravilla Xulio, maravilla Merchi, maravilla o público, un aplauso público, que sodes maravillosos, que vides todos os venres aquí. Moitísimas gracias. E nós volvemos a semana que ven, con moito máis Quen anda e verán, con moito máis a Voltas co Prato. E creo que o luns imos ter unha competición de rolos. Non me preguntedes que é o que vai pasar. Teñeno que ver nas tardes da Galega. Chao, ata a semana que ven. Bicos.